A Asociación Galega de Empresas de Software Libre, Agasol, e a Xunta de Galicia, a través da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Antega, poñen en marcha a terceira edición do programa Girl STEM, Derrubando Estereotipos. Hoxe temos o prazer de poder conversar e achegarnos o traballo que desenvolve Amparo Alonso Betanzos, que ademais teño que dicir que foi profesora miña na Facultade de Informática e que para min foi unha das primeiras referentes que tiven no mundo da informática e que me serviu para despois poder continuar profesionalmente e seguir desenvolvendo proxectos e aplicacións, non sei se tan interesantes como as que ela fai, pero polo menos con tanta ilusión. Bo día, Amparo. Bo día, como estás? Moi ben. Mira, como primeira pregunta, que aparte tamén é unha dúbida persoal, quería saber como chegaches á informática, máis en concreto a inteligencia artificial desde a enxeñería química. Bueno, un pouco complicado de contar. Foi fácil. Cando eu fixen enxeñería química, ao final tiñamos que facer tamén un traballo fin de grado e a min me gustaba a programación. E había moi pouco feito en Galicia porque non tiñamos facultade de informática e había empezaron unhas xornadas na facultade de física que realmente estábamos compartindo o edificio. Entón, empecé a facer algunha cousiña de programación en química, pero despois apasionoume algunha liña de investigación que se estaba facendo na Facultade de Física en cousas de enxeñería biomédica, en concreto de informática biomédica, programando sistemas de monitorización en mediciña e xa me tirei de cabeza porque me pareceu super interesante, moi novedoso, así que realmente gradueime en enxeñería química, pero cun proxecto xa empezando en cousas de aquel entonces non se chamaba inteligencia artificial, pero en cousas xa de informática. Lin na túa páxina da Wikipedia falando deste tema, non? Destas investigacións en monitoraxe antenatal e este tipo de cousas que che interesou, e aquí leo tal como pon, non? Interesoulle porque estaba relacionado coas mulleres, botaba de menos a perspectiva de xénero na carreira universitaria e porque era un campo de investigación moi novo e unha área de estudo interdisciplinar con profesionais de outras ramas. Crees que as cousas cambiaron desde ese momento ou que segue faltando esa perspectiva de xénero? Hai un sesgo de xénero bastante importante, moi notable en todo o que ten que ver coas TIC en xeral, non só coa parte de informática, e nos temas de todo, de representación femenina, de porcentaxe de mulleres que estamos no sector, de estudos sobre temas que teñen que ver co xénero, o que queiras, é dicir, temos moito que traballar aí, así que eso é unha boa noticia. De feito, na Facultade de Informática este ano non o sei si cambiou un pouco a proporción, pero de media estamos na media do país, un 12% de estudantes mulleres, que é unha porcentaxe bastante baixa, que non fixo máis que baixar desde os inicios da implantación dos estudios de informática e que é unha cousa a nivel europeo, incluso internacional, quero decir. Hai un estudo bastante interesante por aí da UNESCO que se chama I'd blush if I could, me sonroxaría se eu pudera, que fala sobre perspectivas de xénero nas TIC das mulleres, non? E conta, un pouco como vamos perpetuando algúns problemas de xénero tamén nas TIC, non? Da pouca proporción que hai, de que a proporción de mulleres é menor canto máis subes no escalafón, de como están funcionando algúns tamén, digamos, algúns sistemas intelixentes, pois como sistemas de traducción automática, que non sei se agora fixastedes, non? Pero en Google antes a traducción era únicamente ao masculino, dende xa fai algún tempo é masculino ou femenino, de tipo un médico ou médica, por exemplo, non? Porque hai términos que en inglés son neutros, como clinician, que pode ser médico ou médica, antes só poñía médico, en cambio nurse poñía enfermeira e non enfermeiro, non? Entón, este tipo de
cuestións, digamos, sutiles, pero que siguen perpetuando pois un sesgo de xénero importante, non? O que pasa, por exemplo, cos asistentes personalizados automáticos, non? Que agora moitos xa teñen opción de distinguir entre de poñer o que ti queiras, home ou muller, pero bueno, que teñen todos unhas características, empezando por ser mulleres e unhas certas características de, bueno, pois de sumisión ou de simpatía, de unhas características que se consideran femeninas, non? E que perpetúan pois estes roles. Entón creo que é importante que podamos primeiro importante recoñecer o problema, porque sabemos que o temos. E o segundo é pois intentar ir solucionando todo isto. Sí, hai sesgos de xénero en todo e eu creo que un pouco de eso se trata, non? De que a inteligencia artificial, no meu caso, por exemplo, que no que traballo, non teña estes sesgos porque é unha tecnoloxía que nos está levando ao futuro e é importante que sexa un futuro igualitario e non solamente que non teñamos sesgos de xénero, senón tampouco pois de raza ou de religión ou de calquera outro tipo, non? De que sea unha tecnoloxía de verdade que nos iguale a todos e que nos permita avanzar. Como crees que vai cambiar a nosa vida nos próximos anos a inteligencia artificial? Como nos vai afectar? Eu creo que a veces cando falamos do futuro, o futuro xa está aquí. En realidade, a inteligencia artificial está cambiando xa, cambiou moitas cousas na nosa vida que ao mellor non somos conscientes, non? Pois, eu que sei, xa os cacharriños estes que van con, non sei se se ve moito, o tema do dedo vai con inteligencia artificial. Casi nadie che pregunta ninguén nada na calle, todo o mundo utiliza sistemas que te levan a donde ti queres ir. E a inteligencia artificial está presente pois nos novos sabores que temos de cervexa, cando se recolle óptimamente o viño que nos bebemos, como ter cultivos máis ecolóxicos ou, que sei, como funcionan as predicións meteorolóxicas, é dicir, hai millóns de cousas que nos rodean ou como cando vas a comprar algo en comercio, pois se xestionan as colas ou as cousas que teñen no almacén, non? Todo eso xa é inteligencia artificial. Eu creo que vimos tamén que aínda que parece que sei que estamos cambiando moito, tamén necesitamos aínda tempo para acabar de cambiar, non? Necesitamos pois que funcionen, por exemplo, o que vimos durante a pandemia do COVID, non? Necesitamos que haxa datos tamén para que os sistemas de inteligencia artificial que están basados en datos, como a aprendizaxe automática, funcionen de xeito adecuado. Eso nos permite saber pois cantas UCIs vamos a necesitar, cantas camas en UCIs vamos a necesitar, por exemplo, non? Entón, hai moitísimas cousas que nos pode axudar a inteligencia artificial no futuro. Eu creo que a gran revolución vai vir en áreas como a sanidade, na que necesitamos sistemas deste estilo, non solamente para xestionar a pandemia, senón, por exemplo, estamos vendo que a xente non vai aos hospitais ou ás consultas pois porque ten un pouco de medo e sería interesante dispoñer de sistemas intelixentes que che permitan unha consulta en outras cousas que non sexan exactamente a COVID, non? Tamén necesitamos unha certa revolución en como estamos xestionando os temas da enseñanza, non? Aos nenos e aos maiores. Vimos que necesitamos tamén moito en cousas básicas, non solamente en inteligencia artificial, non? Senón en temas de digitalización. Parecía que éramos supermodernos e con esta pandemia vimos que nos queda moito camiño que recorrer aínda en temas de, bueno, pois poder recoller datos, de telos de xeito unificado, de que todos ese sesgo que falábamos antes, pois tamén temos un certo sesgo digital que nos impide avanzar tamén, por exemplo, na enseñanza a distancia, cando temos algún problema deste tipo. Eu creo que necesitamos tamén unha, como decilo,
un cambio no modelo productivo, non? Hai sectores, e este é un bon momento para aproveitar no país. Hai sectores que para España e outros países serán moi importantes, por exemplo, o turismo, non? E agora mesmo pois vemos que eso ten que cambiar, ou temos que cambiar a forma de turismo, ou temos que cambiar a forma de facelo, temos que cambiar o noso modelo productivo. E eu creo que en eso a inteligencia artificial nos pode axudar moito a traballar en moitos sectores, calquera, dende a industria, o medio ambiente, a sostenibilidade, que é algo que temos que cuidar tamén para evitar pandemias deste tipo no futuro, porque o cambio climático tamén está aí. Entón, eu creo que é unha revolución integral, en todos os sentidos, en todos os sectores. E hai outra cosa que creo que tamén é interesante, que é cuestión de destacar, non? É certo que nos afectan máis as profesións tecnolóxicas, pero tamén é certo que cada vez máis necesitamos a implicación do que se chaman as artes, non? Dos sectores que teñen que ver pois coas humanidades, coa socioloxía, coa psicoloxía e coa arte en xeral, non? Porque necesitamos esa perspectiva, non? Eu a veces digo que canto máis soñemos os informáticos con cambiar o mundo, con novas aplicacións, máis necesitamos tamén esa creatividade que teñen as ciencias sociales para que efectivamente non solamente teñamos boas ferramentas, sino que esas ferramentas sean boas para a humanidade como tal. E cal crees que debe ser o papel das mulleres aí ante ese cambio social? Porque creo que podemos correr o risco de quedar un pouco apartadas de todo isto que estabas comentando, tamén con esa brecha que temos en canto á tecnoloxía. A min é unha cosa que me preocupa bastante, non? Porque eu creo que hoxe en día non podemos pensar, o sea, saber manexar as TIC é algo así como saber escribir e ler hai uns anos, non? É imprescindible para estar no mundo. Entonces, as mulleres en eso nos estamos quedando un pouquiño atrás, según se ven todos os estudios. Entón, é moi importante concienciarnos de que eso non debe ser así. Como se fai? Pois é complicado porque eu creo que falta un pouco de todo, non? Falta un pouco de concienciación en xeral, porque a xente que estudia cousas STEM, é dicir, ciencia, tecnoloxía, enxeñería, matemáticas, descende non só nas mulleres, que eso é terrible, senón tamén nos homes, nos rapaces. Debemos de concienciarnos que isto é importante se non queremos depender de terceiros países, donde sí os rapaces e as rapazas están máis interesados en disciplinas STEM. E despois, pois é fundamental tamén traballar coas rapazas na casa, intentando pois que esas sutiles diferencias de educación que facemos sin querer nas casas pois non existan. Hai que traballar na visibilización ou visibilidade, non sei, de referentes femeninas, porque ti lle preguntas a rapazas e realmente máis aló de Marie Curie moitas non chegan, non? Entonces, non solamente en figuras importantes que non aparecen nin siquiera nos libros de texto de nada, senón tamén nas referencias cercanas, non? De xente que é a túa veciña, a tía dunha amiga ou a nai de alguén, non? Que pode recoñecer aí pois unha trayectoria profesional interesante e importante. E tamén un pouco no que atañe a informática temos que loitar con esa imaxen estereotipada que existe do informático que non está, o sea, eu creo que non hai nada máis lonxe da realidade que a eso, non? É dicir, un informático é unha persona que se relaciona con un montón de xente de distintos campos, que está sempre comunicándote para traballar en distintas áreas, unha cuestión bastante rica socialmente, ademais de tecnolóxicamente, non? Entón, eu creo que esas cousas temos que cuidalas. Xa para finalizar, crees que existe na sociedade unha preocupación e unha reflexión sobre as aplicacións de inteligencia artificial? Ou que pola contra calquera cousa que leve o apelido smart, non? Como os teléfonos ou calquera outro dispositivo, xa é directamente considerado como bo e xa o aceptamos? Que crees sobre isto? Eu creo que non. Un pouco hai as dúas historias, non? A xente que dice, pois isto ten inteligencia artificial, xa é buenísimo,
eso hai unha proporción pequena, pero non creo. Despois hai a xente que se opón porque é malísimo, non? Porque vai acabar co mundo, como pasa sempre con estas cousas da ciencia. Eu creo que sí deberíamos traballar por unha reflexión importante en calquera aspecto científico. A mí me parece que se traballa pouco nesto, non? Ti, non sei, son pouquísimos os programas de difusión na radio, na televisión que falan da ciencia en realidade, non de cousas que dicen, bueno, pois as noticias falsas, por exemplo, todo isto, as fake news, pois a culpa ten a inteligencia artificial. Bueno, sí, certo é que a inteligencia artificial se pode aproveitar para facer eso, pero tamén é certo que se pode aproveitar para loitar contra isto. Eu un pouco lle explico tamén aos alumnos na clase. As ferramentas moitas veces son duales, todas, e todo depende do uso que ti lle des. Eu na miña casa teño varios coitelos, algún grande. Normalmente os uso para cortar o pan ou o xamón ou o que sexa, non? Certo é que se poden usar para outras cousas, pero non é o seu uso habitual, non? Entonces, eu creo que nos fai falta moita máis reflexión e, sobre todo, moita máis información. Hai moi pouca información na xente do que é a ciencia. Non existe unha cultura científica e tecnolóxica, non? Digamos que a palabra cultura se asocia máis con temas máis humanísticos, non? Máis que teñen que ver coa literatura, co cine, con temas máis relacionados coas artes e as humanidades, pero non coa ciencia. Eso é fundamental para min. É dicir, moita xente opina sen saber do que está falando. Certo que eso pode ocurrirnos tamén coas artes, non? Pero é menos común, quero decir, se considera unha persona culta cando sabes cousas de artes e, sin embargo, pois saber de ciencia é como máis moito menos frecuente, non? Eu creo que eso ten que cambiar para que podamos madurar e reflexionar sobre as repercusións que ten a ciencia e a tecnoloxía na nosa vida. Bien, pois graciñas, Amparo, un placer charlar contigo. Gracias a ti, Luz.